hai un cancro que nos roe, hai un cancro roedor, un tumor maligno e feo que nos enche de terror. Precisamente a Lei 11, unha lei negadora do carácter plurinacional, pluricultural e plurilingüístico do noso país. Unha legislación educativa, como ben explicaron, pois, comeza por negarnos, por negar a nosa propia realidade. Cospedal decía que non houbera recortes, que o PP garantira os servizos públicos. E eu hoxe, aproveitando que temos aquí unha pizarra, gustaríame escribir algo para pedirle que tanto a Cospedal como a Feijóo como a Rajoy escribiran 100 veces que non se debe mentir, porque vamos a poñer aquí algunhas das cousas que foron pasando desde que goberna Feijóo. 2000 profesores menos, que nos recortaron a xente que está no ensino educativo deste país 1.500 millóns de euros, que tamén durante este tempo estuveron recortando en ensino no rural, recortando unitarias, estiveron apoiando precisamente aqueles que segregan a nenos e nenas. E tamén tuvemos menos lingua galega. Pois reclamamos que calquera pacto educativo teña en conta que Galicia existe, que queremos un sistema educativo público, galego, laico, de cualidade. Que teñamos ferramentas para desenvolver un ensino que atenda ás necesidades que ten o noso país. Non só porque teña máis recursos, que o BNG se compromete claramente a que esa sexa unha prioridade, sino tamén a que teñamos un modelo educativo que este baseado no noso país, na nosa lingua, na nosa cultura. Que queremos facer coa Lei Verde? Pois xa di a propia palabra, a Lei Verde, o vertedoiro. Non podemos ter un ensino laico, non podemos ter, por tanto, un ensino exclusivamente público se non se modifica a Constitución. Vos vedes como interese fundamental, evidentemente, modificar o marco básico neste momento que nos impide ter un modelo educativo propio. Para comezar, é un modelo que xa nos constrinxe cunha serie de marcas, de barreiras que impiden unha mínima liberdade, unha mínima democracia, non? O criterio para non optar a bolsa, ter un galpón ou ter leiras que realmente sabemos, aquí sabemos o que realmente son esas propiedades, están pensados como se foran propiedades de Castela. Rapaces e rapazas con moito talento que non poden escoller o que eles quererían porque non teñen un sistema público de bolsas que lle permita desenvolver o seu talento. O BNG desde logo está orgulloso de facer parte desta plataforma que loita, e entendo que loitará hasta rematar con esta lei nociva para o noso país. Non virá de fora remedio nin esperanza, decía Celso Emilio, porque se o noso pobo morre, quedámonos sin patria. Agora estamos combatendo e traballando para que no Congreso dos Deputados temos unha voz propia, pero tamén por isto vai ser moi importante que Ana Pontón consiga desde o Parlamento galego, dentro dos meses, derrogar estas normas tamén tan graves do virrei Feijóo. Deputados e deputadas que puideron propoñer a derrogación da LOMCE e que durante estes 5 meses non nos fixeron. É necesario, efectivamente, que o Bloque Nacionalista Galego estea coa súa voz e, ademais, nun contexto no que non vai haber maiorías absolutas, un deputado, unha deputada, pode condicionar a gobernabilidade do Estado e condicionala tamén a favor de Galiza.